Ola, que tal? Que tal vai todo? Bueno, espero que o estedes pasando xenial xa neste inicio das vacacións, acaba de finalizar o curso, e ven por diante un verán que vai ser un pouco raro, un pouco atípico, como xa sabemos. E nada, bueno, vou a presentarme. Eu son Iago, actualmente estou traballando no Concello de Tomiño entre a área de mocidade e da OMIX e de educación familiar, e vou ser o encargado de organizar o espazo xoven do programa Medrando e de levar a cabo e de sacar adiante con vos as actividades que realicemos neste espazo. Vai ser un obradoiro online a través da plataforma virtual Zoom e vai a estar dirixido para rapaces e rapazas de entre 11 e 16 anos, no inicio da adolescencia, en plena adolescencia. Bueno, este obradoiro vai se levar a cabo durante este verán, porque xa sabedes que vai ser iso, un verán no que non vai haber as típicas actividades que suele haber todos os veráns, actividades de carácter deportivo, lúdico, cultural, de ocio, no que podemos relacionarnos cos nosos amigos, cas nosas amigas, como por exemplo nos campamentos, nas actividades deportivas propias que haxa, campus, etc. E este ano non vamos a ter ese espazo no que poder socializar cos nosos amigos, cos nosos iguais e estar ben emocionalmente. Entón, pois pretendemos aproveitar un pouco pois as ferramentas que nos dan as tecnoloxías para adaptarnos a esta situación un pouco rara e vamos a sacar adiante este obradoiro online, virtual. Na plataforma Zoom vamos a crear como un espacio de encontro virtual, un espacio de seguridade, un espacio cómodo, de confianza e de achegamento, de unión entre a xente que participe de 11 a 16 anos. En el vamos a falar un pouco de todos eses aspectos que afectan o noso desenvolvemento e o noso crecemento e que normalmente pois non os temos tan atendidos, no? Temas que afectan un pouco a nosa maduración, como o benestar emocional, esas inquedanzas, esas preocupacións e inseguridades que podemos ter durante a adolescencia, de non saber moi ben que queremos ou como actuar en certos momentos. Pois nestes encontros virtuais vamos a crear un espacio no que poder tratar todos estes temas. Vamos a falar de autonomía, de motivación, de autoestima, de toma de decisións, de responsabilidades, etc. A nivel emocional e comportamental vai ser un espazo como de socialización e de traballo destes temas, pero a nivel virtual. Unha vez por semana, a partir de xullo, vamos a facer unha reunión virtual da que xa avisaremos ás persoas participantes e en cada semana, en cada sesión, pois falaremos un pouco de distintos aspectos, no? Distintos temas. Tamén vai ser un espacio de confianza no que vos podedes expresar con total normalidade, preguntar as vosas dúbidas, as vosas cuestións, as vosas suxerencias de cualquier tema que vos poida interesar nese sentido e a partir de aí pois vamos a xerar un grupo unido e entre todos pois traballar e abarcar estes temas. Tamén, se alguén o prefire, se alguén o necesita, tamén se pode facer algunha sesión individual por se alguén ten algunhas dúbidas ou necesita certas orientacións e pautas nalgún destes aspectos da súa vida. E máis pa diante, se non lo permiten, pois tamén poderemos realizar algunha sesión presencial de grupos reducidos. Así que nada, dentro de pouco na página web do Concello de Tomiño vai saír un formulario de inscripción no que se estades interesados ou interesadas en participar, pois debedes inscribirvos aí nese formulario, así que estade atentos á página web e ás redes sociais e nada, eu desde o meu punto de vista anímovos a participar porque vai ser así das poucas actividades nas que poidamos socializar xuntos, aínda que sea neste caso nunha plataforma virtual. Canta máis xente participe mellor, evidentemente, porque se tratarán máis temas, máis curiosidades, máis inquedanzas, pasaremos lo mellor e aprenderemos máis en conxunto, ¿no? Crearemos un ambiente de unión máis grande e máis acolledor.
Así que nada, cando estade atentos e atentas e cando saia o formulario de inscripción, metedes aí os vosos datos e xa quedades apuntados para o inicio desta actividade de verán, que durará, pois supoño que hasta finais do verán, hasta finais de agosto. Así que vémonos nas redes, vémonos neste espacio virtual e afrontar este verán con ganas. Veña, un saludiño.